Ola, amiguiños e amiguiñas, benvidos de novo a Contos en Galego. O conto de hoxe... Eu matarei monstros por ti, de Santi Balmes, cas ilustracións de Liona. Afora, chovía moitísimo. Martina tiña medo. Chegaba a noite. Cando saía a lúa, Martina sabía que a mandarían para a cama. Despois seus pais irían para o seu cuarto e dormiríanse. Incluso a tele calaríase e empezaría a roncar. Ninguén, menos ela, escoitaba o monstro. Martina estaba convencida de que por debaixo do seu cuarto había unha civilización de monstros. Vivían cabeza abaixo. Como neste debuxo. Todo o mundo, pensaba Martina, tiña un reflexo ao revés. Tamén todas as cousas do mundo tiñan o seu reflexo monstruoso. Ás veces Martina tiña pesadelos nas que todos os monstros brincaban á vez. Entón afundían o noso chan e dábanos un susto moi grande, enorme. Aquela noite Martina non podía dormir. Temía que se deixaba caer un brazo da cama, o monstro faría un burato, agarraría con forza. E ao mellor levaba ao seu mundo, onde tería que aprender a vivir cabeza abaixo. Quizáis Martina tería que loitar do lado dos monstros contra as persoas, brincando sen parar xunto a eles. Tiña tanto medo que se quedou moi queda na cama. Tentou que ningunha parte do seu corpo, sobre todo os seus pés ou os seus brazos, quedaran fora da sábana, e chamou a seu pai. Papá, como serán os monstros de grandes? Eu, en comparación con a formiga, son unha xigante. Pero se o monstro fora tan grande como a ti, que podería facer eu? Chamarme, Dixo seu pai. escóitame, eu matarei monstros por ti. Como? Dándoche unha idea para que non teñas medo, Martina. Verás, o tamaño dos monstros dependerá do medo que ti lles teñas. Se te sentes valente, verás o monstro pequeniño e cobarde. E aquela noite, sen que se dera conta Martina, deu un largo bocexo e chegoulle o sono. Daquela Martina soñou con unha nena monstrua. Estaba recuberta de pelo rosa e era bastante rechoncha. A nena monstrua chamábase Anitram. Anitram tiña medo, chegaba a noite. Cando saía a lúa, Anitram sabía que a mandarían para a cama. Despois seus pais monstros irían tamén ao seu cuarto e dormiríanse con aqueles ronquidos de monstro. Incluso a televisión monstruosa de pelo rosado calaríase e empezaría a roncar. Ninguén menos ela escoitaba a humana. Anitram estaba convencida de que na outra cara do chan había unha civilización de humanos. Camiñaban cabeza abaixo. Todo o que ela coñecía tiña o seu reflexo ao revés. As rúas rosadas do mundo monstruoso, as casas peludas e as árbores azuis. Había tantos humanos como monstros, así que en caso de pelexa a batalla estaría moi igualada, aínda que os monstros tiveran as pistolas de amorodo e os lápices xigantes para defenderse. Anitram tamén tiña o seu reflexo do revés. Por debaixo da súa cama imaxinaba unha nena humana. Tiña a súa mesma idade. Seguramente aquela nena nacera no mesmo día e o mesmo ano que Anitram. Escoitara a brincar en riba da súa cama. Esa humana era moi ruidosa. E se todos os humanos decidiran brincar á vez? Preguntábase Anitram. Quizáis afundirían o chan. Dende logo, se eso pasara, daríalles un susto moi grande, enorme. Aquela noite Anitram non podía dormir. Estaba convencida de que a nena faría un burato, agarraríalle con forza e levaría ao mundo dos humanos. Tal vez ali tería que aprender a vivir cabeza abaixo e tería que loitar do lado dos humanos contra os monstros. Anitram tiña tantísimo medo que se quedou moi queda na súa cama peluda, tentando que ningunha parte do seu corpo, sobre todo os seus pés ou os seus brazos rosados, quedaran colgando fora da sábana.
Como non podía dormir, Anitram chamou a seu pai monstro. Papá! E explicoulle por primeira vez os seus medos. Chámame. Contestoulle seu pai. Escoita, eu matarei medos por ti, sabes? O medo é elástico como un chicle. Faise pequeno ata desaparecer cando ti te creces. Naquel intre, Anitram notou que crecera por dentro e, sen darse conta, dormiuse. E o seu brazo saiu da sábana e quedou colgando no ar. O mesmiño lle pasou a Martina. Á mesma hora da noite, o seu brazo saiu da sábana e caeu hacia o chan. Entón fixos un enorme burato. Ninguén sabe como ocorreu, son ese tipo de cousas máxicas que só pasan pola noite cando soñamos. E por aquel burato, a punta dos dedos de Martina puido asomarse a outro mundo, o que tanto temía, nin máis nin menos que o mundo dos monstros. A pequena monstra pasoulle o mesmo. Ambas mans tocáronse. Anitram notou aquel tacto de pel humana e Martina notou que a súa man se enchía dun agradable pelaxe. Déronse conta as dúas de que tiveran medo unha da outra porque aínda non se coñecían. A partir de entón, as dúas deixaban caer o seu brazo cada noite. Cada noite. Boas noites. E ata aquí o conto de hoxe, amiguiños. Espero que vos gustara moito. Unha aperta.